Opa, xentiña da boa! Estiven aí atrás con Rafa Durán facendo... Estuve tomando un cafeciño con él. E nada, facendo o parvo como sempre, pero dunhas cousas desto que ponse serio, tío. E dime, oes, que resulta que hai unha rapaza que estuve probando unha salsa de froitas con curry e un artesá que oye, que rico está iso. A mí xa comezou e dice, non fastidies, pero doce, salgado, e que me di el, e podes interpretarle de calquer xeito, probou unha así soa, me dixo que quedou impactado do rico que estaba. E por aí vamos. Así que vou mandar ao gran Rafa Durán a por esa salsa de froitas con curry, e imos facer un guiso, con iso, un guiso de toda a vida, con bacallao, cunhas migas de bacallao. Despois, a medida que vamos facendo a receita, vou vos contando. Agora vamos chamar ao gran Rafa Durán. Bueno, estou mirando para aquí, teño a Luís, mira que fixa aquí, E, oye, Luís, colócame por aí un gallo porro, Fai breguerías, o tío. Teño que presumir, parece Domingo de Ramos, mira, para un gallo porro, Cuidadiño, Xapó, con Luisiño. Bueno, don Rafa Durán, compañeiro, por donde andas metido hoxe? Oi, que chulo. Hola, Xoanqui, amigo. Oído en Tomiño, chef, na provincia de Pontevedra, porque se queres salsa de froitas con curry, eu vou onde está a millor. Se fai falla, vou a India, pero bueno, que me quedaba a Tomiño máis a man. Vale. Eu, para iso, son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. E falando de froita, de salsa e de curry, vouche contar un chiste que non ten nada que ver. Ábrese o telón e vese un tipo facendo así. Como se chama o grupo musical? AC de C. Bueno, en galego sería fai de C, pero non me cuadraba tanto. Vou pola salsa, vale? Dile a la mañana que se acerca mi sueño, que lo que se espera con paciencia se logra. 9 horas a París viajé sin saberlo y crucé por Rusia con escala en tu boca. Yo canté tu bachata aquí en Fukuoka. Estou con Amparo Grandío, que é a autora de Petiscos en Tomiño. Dixen ben? Dixeche. Petiscos, o teu obradoiro onde faz estas maravillas. Sí. Xoanqui, o cociñeiro, mandoume que lle levara salsa afroitada de curry, nada menos. E ti fala, non? Sí, estou facendo para vos. Sí, para nós, Sí. Unha exclusiva, que sorte. Primeiro, vamos a centrarnos na salsa afroitada de curry. Que leva? Pois mira, leva varias froitas, leva piña, plátano, mazá, cebola, coco, leite de coco, sal e curry. Nada de azucre? Nada. Ah, non é doce? No, é salgada. Ah, é salgada. E como é o proceso, entón? Pois nada, bueno, hai que ir sofritindo todas as verduras unhas detrás das outras e despois cocer a lume lento un tempo hasta que estean blandas, triturado e envasado. Que fácil parece, Por algo será que Xoanqui non o quere facer que me encarga a min que yo leve. Dime unha receita coa que acompañar ou coa que facer Bueno, é unha esta salsa oriental. Entonces, pois, queda ben con calqueira cousa, peixe, carne ou que seña, pero en Oriente úsana basicamente para tomar con arroz ou polo. Arroz ou polo? Polo curry, ademais, que recorda a India, Sí. Oriente. Como che deu a ti, Amparo, por centrarte neste tipo de salsa ou facer este tipo de salsa? Viaxaches a Oriente ou como foi a cousa? Bueno, no, eu o que... A ver, o valor que quero transmitir é, en vez de facer moitos tarros de dúas ou tres cousas, prefiro facer, xa ves que cociño en pota pequena, prefiro facer moita variedade e poucos tarros e feitos con moito cariño. Entón, eu xa facía na casa varias salsas e a xente que come na casa dime, oi, por que non envasas isto? E esta era unha salsa que facía para tomar co polo e con arroz, envaseina. Pois precisamente, Amparo, esa nosa filosofía de traballo tamén, por iso estamos aquí, e voulle preguntar ao cociñeiro se lle vale o produto.
Xoanqui, vale che? Vale perfectamente. Pois aí cha mandamos, graciñas Amparo, A vosotros. por atendernos e por facer esta maravilla. Agur, chao, Amparo. Virguería fas aí, Como traballan estas mulleriñas. Xa probei aí atrás, pero vou probar outra vez. Oye, joder, e que con isto ocúrreseme agora un guiso. Pero incluso, un guiso de pataca, pero incluso esta froita, cunhas lentellas, sin máis, sin os chourizos e tal, unhas lentellas fas así, removes un pouquiño desto, cuidado, Subes hasta aí arriba e fas un acompañamiento para un peixe, para unhas vieiras e tal, con lentellas, cuidadiño. Destos platos que salen de domingo, dos vos, dos ricos. Moi rico, moi logrado. Comezamos a traballar. Ao final. Aquí non queremos que evapore nada e queremos que este sabor impregne todo o noso prato. Comezamos marcando e retirando esas migas de bacallao. Migas migóns de bacallao. Marcando e retirando. O segundo que imos a facer, unha vez que teñamos marcadas e retiradas, collemos e metemos a verdura. Que vai a ser esta. Esta verduriña vamos a metela aí. E despois vai a cocer, unha vez que teñamos iso, vamos a tinguir as patacas con un pouquiño de azafrán, xa o fixemos algunha vez, e imos a cocelas xunto con estas fabas, as patacas escachadas nun caldo de peixe. Caldo de peixe que bueno, podedes facer incluso. Se non tedes o caldo de peixe, podedes facer o caldo de peixe mesmo sen retirar as migas na mesma tarteira con auga. Pero sempre aporta un plus. Sempre. Na caldeirada, é o exemplo que poño porque é o máis referente de todos. Vosotros facede unha caldeirada, creo que todos, non? Sabedes facer unha caldeirada e botar, que lle botas o peixe, escachas a pataca, friña do loureiro, cubres con auga. Cambia a cousa se facemos unha precocción da pataca con un pouquiño de caldo de peixe. Xa a pataca de por sí cocida así en auga co mesmo peixe está moi rica. Ahora, por favor, probade un día porque vades ver como o sabor multiplícase por 2. É brutal. Comezamos. Por proa. Marcando estas migas de bacallao. Isto non o vou usar agora, un momentiño. Porque ao final estaba pensando en cocer a parte as faviñas verdes, pero van a ir cocidas aquí na mesma tarteira, Por iso tiñei preparado. Pero así lío menos. Non a mí, sino a vos. Se ao final a cociña, a bonita, o de menos e máis, é verdade. Moi ben, bueno, vedes como son estas migas, non? Son boas. Podemos deixar así? Sí, home. Podemos facer estes anequiños de bocado que van a ser máis cómodos e despois o guiso xa non precisamos un coitelo. Sí, non? Facilitamos a vida un pouquiño ao comensal e van quedar mellor. Ora, dá gusto ver este produto, Migas de bacallao. Mi madriña, que migas. Que virguería. Ben e mal. Caeu un anaco. Ben, témolo. Temos o aceite quentiño, sí. Sí, o 9, Non está na P de Power, pero está no 9 de 9. A máis alta. Non tocamos moito. Non tocamos moito ou casi nada. O bacallao, polo de agora, que marque ben aí, que solte a mínima auga posible, por non decir ninguna. E iso vai para aquí. Vale. Vale, ahora sí. Xa comeza a salir ese lorciño rico e bon. Un chisquiño máis de aceite.
2 culleradas máis acabo de meter, Vale. Quieto. Nada máis. Quieto. Escoamos ben. E para aquí deixamos aí todo ese aceitiño con este saborazo. Estou baixando o lume. Aí está. Oh. Bueno, eu non sei se o fixeches algunha vez, non? Estas migas de bacallau fritidas. E se colledes, embadurnades estas miguiñas con un pouquiño de pan relado, o xusto, E fritides con ese pan relado, o pan relado que teña alho, perexil deses. Boísimas. Moi ben. Vale? E vale. Apagamos o lume. Non queremos que se nos queme o aceite. E agora o que teño que facer é comenzar a traballar con estas verduras, que é o seguinte que vai a ir. Isto, e a cebola que se vai arrustrindo. Aí, ahora sí que podemos prendelo. Eso, E que se vaya facendo. Collar de pau, e cada vez que me acerco aquí o fuciño, xa me ven aí. Xa me ven aí. Evidentemente, sobra decir, non? Xa é un pratazo de por sí. Agora, que pretendemos con esa salsa de curry? Cambiar mínimamente este prato, pero darlle outro sabor. Outra forma de alegrar un pouquiño o noso padal. Porque non hai mellor forma que educar o padal que darlle todos os sabores. A partir de aí é cando comezamos a facer o noso rexistro particular. Concienciarnos de que todo está bo, todo, a ver, quero dicir, que non podemos decir, non, a min gustame o pemento vermello, pero o verde non. E vale, a mellor o verde gustache menos, pero se nosotros mesmos nos concienciamos de non usar as palabras non me gusta, esa frase, hai cousas que gustan máis, outras menos, de verdade, non o digo por... Hombre, se non che gusta, non che gusta, está moi claro. Eu tamén teño algún produto que non o dou trajado, que queréis que os diga. Pero intento, sempre intento. Pásame como cos gustos musicais, eu que son un pouco... Na música, pois hai música que non me gusta e tal, pero que é boa música e demais, e intento escoitar e saber por que non me gusta. É dicir, en realidade, moitas veces o fallo é noso. Un pemento, estou poñendo un exemplo. Verde é un pemento de verde. O problema o ten a mesma persoa. Entón, ir sempre ca conciencia positiva a probar as cousas. Eu, desde logo, non caio neses purismos, non? De decir, o guiso ten que ser así, non se move de aí. Non estou de acordo. Hai receitas pechadas, pero hai moitísimas que poden ser abertas. E despois, dentro dun guiso... Bueno, a ver, falando de guisos, a diferencia entre un guiso e un estufado levantaron a man uns cuantos. Ti o sabes, non? Vale, explico. O guiso é o que imos a facer agora porque imos engadirlle un caldo ou auga. Entón, chamase guiso por iso. Despois hai teorías que se o guiso leva verdura de cor, como isto, o estofado non, por aí non entro. Eu considero máis lóxico, sensato e de sentido común o estofado estofase na carne, do mesmo produto ca auga, do mesmo produto. Podemos axudar un pouquiño con un pouquiño de viño, pero non engadimos nin augas nin caldos. Cando engadimos augas ou caldos é un guiso. Cando fais na tarteira, pero sin engadir augas ou caldo, é dicir, que cocen ca auga e co caldo do propio produto que vai soltando, é un estofado. Vale. Curiosidades. Pero son curiosidades chulas. A min gustame, desde logo.
esas cousiñas que vas aprendendo ao longo da vida. Despois ves a diferencia de ai, pero mira, que che gusta máis, o guiso ou o estofado? Xa miramos. Mais, pois, home, o estofado sole estar máis no sabor propio do produto. Moitas veces, cando facemos un estofado de tenreira, que queda espesiño, toda esa salsa, porque apenas non se coceu en auga, xa o dixo, como moito mellor, coceuse cun chisquiño de viño, para axudarlle aí. Vale, isto vai a ir ca pataca, porque vai a ir enteira. Isto non o vou a botar. Isto para aquí, isto vou reservar para despois para un pratado. Vou coller esa parte verde. Agora, o que imos a facer é rustrir moi ben toda esta verdura. Unha vez que teñamos rustrida toda esta verdura, é cando metemos o caldo e pasamos polo brazo batedor, vale? Aquí vai a ter presencia. Presencia, me refiro, sóleo, que se vexe o que vamos a comer. Que vamos a comer? O bacallao, a cenoria, a pataca e a fava verde. Isto vai desaparecer e vais integrar ca propia salsa de curry, vale? Logo vedes o resultado e vades ver como, cambia o aspecto. Moito fajo isto, levo facendo toda a vida, o de integrar e escoller as verduras que quero ver. Isto teño que confesalo. Creo que xo comentei algunha vez, pero bueno. Isto venme de cativo. Eu de cativo cada vez que veía un guiso e veía todo isto no prato. Ten lixos. Chamaba de lixos eu a estas cousas. Ten lixos. En tomate, cebola, canta cousa. Entón, a partir de aí, eu xa cando me metía na cociña, isto está ben, isto se precisa dunha boa cebola e tal, pero está ben o sabor, pero a textura ten que desaparecer. Entón, foi cando empecé a mercar os brazos batedores, e os pasadores de puré, os coadores chineses. Teño unha gama, 7, 8, 9. Vale. Veña, dalle tralla 9 e pé. Moi ben. Vale, chisquiño de sal. Chisquiño de sal. E agora vou vos chiscar un ollo, O que vou a facer, o único é rustrir un pouquiño, isto vai me levar 5 minutiños, O teño aí no número 9. Deixademe rustrir e vou a engadir o caldo e vou pasar polo brazo batedor. Vémonos agora. Rustrín ben a verduriña. Paseina polo brazo batedor. E aí está. Non fixen nada máis. Que vos parece? Agora si, ahora imos a pelar esta pataquiña, imos a escachala, lavala, escachala, tinguila noutro cunco con un pouquiño de azafrán. Dalle outro cariz. Aí vai. Quitamos ben os ollos. Hola, veciña. ¿Qué tal? Ai, que alegría verte, aquí. ¿Qué tal? A que andas? A nada, pasaba por aquí, dixen. Estaba no sofá e dixen, eu vou ver que fai este homiño. Claro, quedaches cansado de rascar a barriga, non, no sofá. Home, alojo, estaba ben da galega, oiches, estaba moi entretenida, pero bueno, dixen, vou dar unha voltiña por ali. A que sí? E logo, mira, azafrán. Azafrán, vou tinguir as patacas, non as tinguiches ti? Aquí o facemos moito. Para os guisos, sí, non me dou conta. Tinguir as patacas. Oiches, mira, ainda me acordo que outro día contaronme a min, bueno, o azafrán é un produto de luxo. É de
Sí, é certo. Cantas flores facían falta pa 1 kilo de azafrán? 1, 2, 3, responde outra vez. Cantas fan falla? Así, a voleo. Así, o voleo, eu que sei, 1000, 500, 300. Moi floxo te queda. Mais? Moitas máis. 2000. Pau, 250.000 flores fan falta pa 1 kilo de... Pero cantos ferrados ten esa xente, en Galicia... Oiches, a ver, máis ou menos, que non hai ali unha persoa contando. Non me dixo, O que pasa é que é verdade, o proceso todo é un proceso moi tradicional. Moi tradicional, ademais unha a unha que sí. Sí. É que veixo un o do azafrán. Porque ten que ser eso, tradicional, a man, a recollida, o tostado, esta monda, todo. Ten que ser a man todo, Mira, ti por sigue eso leva o falando... precio que leva. Eu vou ir á villa, pero ti sigue falando, Eu estou te escoitando, verdad que gústame que veñas a enredar, ya. Sí. Home, claro, que faría. Pois eso, que é un proceso. A min, na miña cabeza, ás veces acordo me dixo, estás como as palilleiras. Aí, posto... Sabes o que ten? Madre mía, pero recollendo no azafrán ali, porque ademais... Pouquinho a pouco, aí andan... E ten que ser con moito cuidadiño, Mira, o peor del é cando manipulas e quedan todos os dedos aí, todos os pinguidos, non sabes? Ai, pero dixo cheu, mira. Tes truco? Non fastidies, que dices? Mira pa aí, vouche dar un Non besico. fajas eso, bueno, xa verás, 3 lavados e un cepillo. Teño un de cepillar o ferro. Claro, tes bicarbonato? Teño, aí, é logo, que non ten bicarbonato. É o que se desayuna todos os domingos ás 12 da mañá, Pola non? mañán, ai... Despois do sábado de noite, non é así, que non ten bicarbonato. Digo, Para tomar con vasiño de auga. un vasillo de auga, o primeiro que lle metes ao corpo. Pois mira, cando mancha os dedos destes colorantes alimentarios, tal, do azafrán, pois vou dar un consello pa todos, Toma nota. A ver, eu tomo nota. Está aí, Na despensa. Na despensa, sí. Mira. Busca por ela a ver se a topas. Hombre, non vou atopar, mira, pa aí, que xeitoso ten, oiches. Vamos cachar a pataca. Vou che coller eu un cunquiño con auga quente. Con auga quente, vale? Aquí, xa verás. A ver, se non me queime. Mira, xa está así, ves? Te quentiña. Vale. Bueno, un cunquiño porque o tens que facer con auga quente. Ti lava as mans, debaixo eu vou facer aquí, así Aquí que... non vale caldo de peixe nin viño, non ten que ser auga. Non, mira, vou facer aquí para que vixamos mellor. Ti imagínate que estou debaixo do grifo e non ves, teño... É que está moi difícil de sair, Hai que E botamos, oiches, eu cando non sabía deste remedio, botaba case puntas dos dedos das uñas amarillas varios días. Sí, que hai que darlle forte. É como se meta polo medio das uñas e que é certo, te razón. Pois ti colles un pouquiño bicarbonato. Mira. Ala, home! Pero con augiña quente... Mira pa aí, xa che marcha todo, Mira pa aí, oye, este gustoume, Hombre, xa o verás os domingos pola mañán, ti. O estómago tamén vale, bicarbonato. Claro, mira, velo. Mira pa aí, e saliu todo. Sí, E mira señor. como queda a auga, oiches? Oye, Sisa, invito a fear. Oxe, ves a tomar. Este é un trucazo, É un trucazo, mira como queda a auga, tes toda a razón do mundo. Mira pa aí, vez e consello Gustoume. a tope. Moi ben, Gustache nada. máis estas cosas de beleza, non? Home, os de beleza, é que a mí non me fan falta os de beleza. Eso, para quen lle faga falta, pois mira, eres sabrán, pero eu que queres que che diga? Pa todos os de beleza tamén van moi ben, pero estes caseiros é que, se te das conta, mira, o bicarbonato sirve pa todo. Sirve para todo, Oi, para sí. resacas, para os dedos. Pa resaca, pa os dedos, pa limpar as mamparas do cuarto de baño, Tamén. os cristales... Ois, eu escoitei que ademais di que asento o estómago ás veces. Sí, tamén, por eso. Sirve pa todo, de petisco. É como o móvil, ahora o móvil, o teléfono, usa para todo menos para chamar. Úsase para todo. chamar. Aquí sí, o bicarbonato tamén é un pouco E co smartphone. móvil xa é, madre mía, son mini ordenadores no bolsillo, aí, chis. Home, Eu, como dixo eu tamén, aí... Pensei que tiraba por fora. Non pasou nada. É algo normal en min, Ás veces, Poder botar por fora. así en internet, nas redes sociais, dixo eu, oiches, o teléfono é un mini ordenador, ti pódelo usar, pa ben ou pa mal, pa aprender ou pa desaprender. Ahora, hasta escoitei cos rapaces novos. Hasta producen ansiedade cando teñen que facer unha chamada. Ai, xa, Están tan acostumbrados xa a meter o WhatsApp por mensaxes de texto e todo isto que como teñan que dar a cara, entre comillas, non sabe, dar a voz. Dalle cousa. Dalle cousa. Claro, ves? Cuidado, a eso se Aí. sabes os fillos, pasa a falar.
Si hai que machacar. Antes mandábamos calar, verdad? Queredes calar xa, que non parades de falar. Ahora non, que queredes falar, é deixar os móviles. É deixar tiqui. Falar. Moi ben, Claro, aquí non lle botou bicarbonato. Aquí o que buscamos é isto. E daqui... Moi ben. Pero aquí dentro. A pataquiña escachada, así, para que solte. Pois biches, non, eso xa se lava, pero mira, aí caiu, ves, aí vas necesitar bicarbonato. Sí. Vas precisar un pouquinho de bicarbonato para aí. Tens razón, sí, señor. Bueno, pois xa te deixo. Xa te vas? Sí, xa levei as manciñas, vou acabar de velo parte. Vale. Si, estaba aí no sofá tan ricamente. Hoxe te mereces un tupper, Moi ben. A min este vez con sollo gustoume moito, E con migas de bacallao. Ademais, escoita, vouche dar unha cousa para probar. Vouno facer, porque merece a pena, Vouche dar... O que é este? Eso, probase un pouquinho... Esa de curry. E de curry... Porque xa o vexo así amarelo, a ver. De curry e máis leva un pouco de froita. E vou a integrar ao final. Uf. A que está rico. Boísimo. É suave, verdad? Que non é forte nin nada. Boísimo. Pois xa sabes, é un adianto do que imos a facer. Ai, vale, daquela así teño que que xa volver. podes aparecer por aquí se queres un tupper e disfrutar despois do telexornal, Moi ben. Pois veña, hasta logo. Veña, chao, adeu, hasta veciña. despois. Chao. Gustoume o biciconsello de hoxe, beciconsello. Gustoume moito. Bueno, en medias lúas, o que falaba antes, que vai a ter presencia aquí? A pataca, a cenoria, estas ervillas, e todo vai cocer en aproximadamente no tempo de cocción desa pataca. Esa pataca xa como vedes aí e tal, a lume así suave e tal, 10 minutos, 12 minutos, vai no marcar o coitelo. Cando este brandiña, temos o guiso feito. Ben, para dentro, o bacallao e, por suposto, estes xuguillos, E antes de que evaporen todos eses xugos de bacallao, que ben ule. Antes de que evaporen todos estes xuguiños, botamos as verduras que rustrimos antes. Mira que tarteira, Que orgulloso estou como me gustan estas cousas. As verduras que fixemos antes e cubrimos co caldo. Só porque así aproveito. A cantidade xusta para que se faga a pataca quieto. Remexemos. Miramos o reloxo ou poñemos o temporizador da cociña para 10 minutos e dentro de 10 minutos aparecemos por aquí e miramos como está esta virguería de tarteira cargada de sabor. Vale. Cargadiña de sabor. Temos aquí ese sabor de bacallao impresionante. Ven a segunda parte. Isto non o vou a deixar de feito. Vou no pasar aquí. Por si precisa, non creo que precise máis, Creo que por aí vai cocer os 12 minutos. Pero despois, se queremos regular un pouquiño o espesor da salsa, sí que imos a precisar. Culler ou culleriña e repartimos. Unha, dúas, vale. Voulle botar todo. Por qué? Porque está moi suave, está moi lograda esta salsa, non está forte, non é un sabor intenso aí que nos pode botar para atrás xa porque se desmadra do sabor. Está ideal. Por iso vou botar 2 culleradas, desta salsiña. Importante. Cadera. Paralelas as orellas e o meneíto. Xunto con este chisco do ollo. Ata agora, vémonos aí na esquiniña da mesa. Un guiso moi sinxelo cun sabor moi diferente. Nunha tarteira rustrimos as migas e reservamos. Incorporamos a cebola, o allo e o allo porro. Rustrimos moi ben e batémolas axudándonos co caldo. Embarcamos na tarteira cas patacas co azafrán, a cenoria, as migas de bacallao, as fabas, o mollo,
o caldo e a salsa de froita con curry. Cocemos ata que a pataca estea brandiña. Empratamos e listo para comer. Unha pataquiña, unha cenoria, un anaquiño de bacallau, migas, que van baratiñas ademais, e unhas erviñas, e temos un guisazo. Si de enriba queremos darlle ese toque, subilo aí, facelo de domingo, de festivo, metemos esta salsiña que xa nos ven feita, e listo para comer. Sin máis, aquí non hai que falar, o que hai que poñer é coller a culler e dicir proba. Aí é onde se fai uns pratos. Bla, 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 e moito facedeo. E se non vos gusta, me tirades das orellas. Un biquiño e unha aperta. Chao.